Pablo Rivera está con nosotros en esta segunda edición do Encontro de Sober, diputado provincial de Lugo. Contanos un pouco cal é a túa impresión sobre este evento de día de hoxe. Bueno, todos estos encontros, sobre todo neste caso que se falan de industrialización do rural, son importantes, como xa non só punto de encontro en si mesmo, sino como un espazo para poñer riba da mesa propostas e solucións reais, non? É un encontro de cooperación entre administracións para falar da industrialización en Galicia, para afinar ese plan industrial, como decía, unha clausura, e sobre todo para explotar con cabeza e con imaginación e intelixencia que temos e sobre todo con xente formada os recursos naturais que temos en Galicia, respetando sempre a nosa contorna e sobre todo invertindo, crendo no que nós temos no rural. Diputado provincial na área económica e social, como podemos traballar dende as institucións para que os talentos non marchen fora do rural? Pois eu teño moi claro, desenvolvendo políticas que crean nas persoas. É fundamental. Se os políticos non creemos na nosa xente, dificilmente vamos a fixar poboación, vamos a ter proxectos reais na nosa provincia e sobre todo porque crer en nós mesmos e no noso talento contribúe a xenerar o futuro da nosa terra. Pois Pablo, moitísimas grazas por estar con nós nesta segunda edición de Encontros de Sober na clausura. O Gallá nos vexamos na terceira edición e grazas por estar e por sumar. Moitas grazas a vos.